Chámome Fina Moleda Esperón, son viuda, teño 3 fillos, toda a vida fui mariscadora, nascí na parroquia de San Andrés de Lourisán e sigo vivindo nela. Toda a vida fui mariscadora, dende pequena eran as dúas industrias que había en Pontevedra e Marín. Marín tiña a lonja e Pontevedra tiña a playa, que viña todo o mundo vivir a elas, era das dúas industrias que se vivía. Vivía Marín, vivía Mojor, vivía Cangas, vivía Bueu, vivía todos estes barrios, Figueirido, Vilaboa, o Regueiriño, todos estes barrios, vivían da Ribeira ou da Lonja. Hasta de Xeve viñan coas burras, os birbirichos aquí a Barra. Traían as burras cargadas, traían as burras libres e levaban as cargadas de birbirichos. Vendían e ainda levaban cartiños e máis levaban para comer birbirichos e mexelóns. Viñan polo ferrocarril, por onde hoxe vai o tren, que daquela estaba despropiado, pero non había tren, nomás que había o sendero de andar. E depois elas paraban por aí, por debaixo do cementerio, por aí era por onde paraban os coches de Cangas e máis as burras, todas esas que viñan e os carrillos. Viñan todos á Ribeira, que era a única industria que tiña Pontevedra. Miles e miles e miles de personas viñan aí e comían ali sentadiñas debaixo do cementerio e levaban uns saquetos de birbirichos para comeren nas casas ou venderenos e faceren algúns cartiños. E eu toda a vida me dediquei ao marisqueo, dende pequena meus pais era o oficio que tiñan, non tiñan outra industria, ni había tampouco, mas que levaren os fillos a aprender o oficio deles a mariscar. E logo, depois, eu xa fui máis grandiña, e xa me dediquei a ir por min a Ribeira. E tiñamos 6 meses veda, que iso xa xo había de contar teu abuelo, 6 meses veda e 6 meses que non tiñamos traballo. Empezaba o 1º de outubro, empezaba o 1º de outubro, a abrirse a veda, que era cando se abría a veda, sei que hasta maio. E depois en maio empezaba a veda e hasta o ano que viña xa non podíamos ir, cando íbamos a escapar. Íbamoslle de noite á comandancia, que era encargada de vigilar a praia era a comandancia. E dedicábamos a ir ás escapadas. E as escapadas, eu cantas veces tiño cruzado a escullera de un lado ao lado de Pollo, a nadar a escapar dos vigilantes da Escuela Naval, dos marinos, que eran os que viñan, que eran os que tiñan a propiedade de guardar a playa.